Fixemos unha pequena introducción sobre a xeografía e a situación de Laracha e despois pouco a pouco fomos analizando concello por concello as características xerais e demais. Os datos administrativos, pois neles falase sobre as escolas, sobre as industrias, os plenos que fixo o concello, sobre a industria, o concello, sobre os órganos do concello. Tamén se fala sobre algunhas das actividades que ofrece o concello. Logo, dentro dos datos xeográficos, introducimos pirámides de poboación, unhas charlas sociais que dá o concello, a sociedade, os problemas que pode haber na sociedade, os programas, voltase a falar da industria e do comercio. Dentro da historia e cultura, pois hai un mapa moi bonito da historia de Laracha. Aquí tamén, como nos datos da demografía, vais analizando parroquia por parroquia os datos máis importantes de cada unha, os sitios máis importantes e de máis interés. En Novas, pois, falase sobre a literatura que ofrece o concello, os campamentos deportivos para o verán, os programas de drogodependencias, as festas de terceira idade, que últimamente cuidan bastante, e as charlas e demais cousas que ofrece o concello. Nos directorios de enlaces de interese, pois, faise alusión á Festa dos Milagros de Caión, guías turísticas, tanto de turismo rural como outro, hai un blog do Instituto de Laracha, un enlace coa página do concello, con Paisaco, con Caión e coa discoteca de Laracha, moi conhecida. Dentro do enlace do medio ambiente, pois falase sobre bastantes temas. Un deles é a feira de Paisaco, moi conhecida a nivel industrial e a nivel xeral. Tamén hai os rutas de sendeirismo, os miradores, as praias fluviais, da que hai un vídeo, e tamén do punto limpo de Laracha, que, como non, se tratamos do medio ambiente. Nos personaxes ilustres, pois, non podría faltar o fútbol de Laracha, nin, unha profesora do instituto, María Rey, un piloto que se chama Sergio Bello, un club de baloncesto, un club de natación, que ainda que non o meteron, tamén está, un escritor famoso, Javito, que supoño que todos coñeceredes, que participou en Gran Hermano. Coñecedelo, non? Non o coñecedes? Pensando aí. Os rapaces non e as rapazas sí. Non sei por qué. Dentro de personaxes ilustres está tamén o noso alcalde, Xosé Manuel, que procede do PP, que leva ganando as eleccións ano tras ano, e un vídeo do outro cross. Isto é máis ou menos o que nos fixemos sobre